Sito Miñanco chegaba á Audiencia Provincial de Pontevedra compartindo protagonismo con Miguel Rosendo, líder dos Miguelianos. Ambos os dous chegaron ao mesmo tempo e pola porta principal pasadas as 10 da mañá. Hoxe retomouse o xuizo contra o cambadés por un suposto delito de branqueo de capitais, no que tamén se senta na bancada dos acusados a súa primeira muller, unha excuñada, unha das súas fillas e un empresario acusado de ser un testaferro. Está muy bien, está tranquilo, creo que la habéis visto hoy pasar y está pues pendiente del juicio, ¿no? Bueno, ha estado en aislamiento la mayor parte del tiempo en un artículo 10 que fue solicitado por el director de la prisión de A Lama en su día, ahora le han retirado la medida y ahora está en régimen de vida normal. A vista oral arrincou dende cero despois de que transcorrese máis de 30 días dende as sesións de finais de febreiro, principios de marzo, e despois de que fracasasen os intentos da recusación de dous magistrados da sala pontevedresa. A Fiscalía solicita para Miñanco unha pena de 6 anos de prisión e uns 10 millóns de multa, cartos equivalentes á cifra que tería branqueado entre os anos 88 e 2007, procedente do narcotráfico mediante a adquisición de inmobles a través da inmobiliaria San Saturnino. No, lo que nosotros estamos planteando es que se declare la prescripción de los hechos anteriores al año 99 y los otros ya están juzgados, por lo tanto no pueden ser juzgados dos veces, ¿no? Gonzalo Boye considera que non se poden volver a xulgar o ocorrido neses anos e por iso a causa perde todo o seu sentido, pois os feitos previos ocorridos presuntamente entre o 88 e o 99 xa prescribirían. A conclusión final é que non hai motivo ningún para que o seu cliente volvese a sentar ante o tribunal e, por tanto, debe sair absolto. Contra Prado Burgallo no vale todo. Ya está bien. Contra Prado Burgallo aplíquese la ley. El resultado, que sea el que tenga que ser. Pero aplíquese la ley. No hagamos recorridos cortos, no busquemos atajos, no abusemos del derecho como se abusó en el año 93 para condenarlo. El Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha dicho que esa sentencia no vale. Y el Tribunal Supremo dice que esas sentencias que se obtienen vulnerando derechos fundamentales no pueden tenerse por válidas. Con lo cual, yo creo que tenemos que meditar, señoría, si en esta cruzada que lleva el Ministerio Fiscal, o en esta lucha que lleva el Ministerio Fiscal, o en esta preocupación legal que lleva el Ministerio Fiscal. O fiscal do caso, Jesús Calles, rexeitou todas as cuestións previas expostas tanto polo avogado do capo como polo dos restos dos acusados, que son Rosa María Prado Pouso, María Rosa Pouso Navazas, Josefa Pouso Navazas e un empresario, José Alberto Agüín. Todos deberán volver á audiencia o vindeiro luns 29 de outubro, cando esté previsto que declaren.